compartir, nunca mejor dicho, vamos a compartir la presentación. Bueno, pues eso, por dejarnos compartir, bueno, pues parte das actividades que realizamos no noso servicio. Pois sí, o que imos falar hoxe sobre a interrupción voluntaria de embarazo na nosa comunidade e gustaríame empezar falando un poquinho das leis, vale? As leis non nos vamos a remontar, lóxicamente, a prehistoria, vale? Sino que vamos a falar, pois, desde o ano 1985, na cal sae a primeira lei acerca do aborto, acerca da interrupción voluntaria do embarazo, ou a interrupción legal do embarazo, que se decía nese momento tamén, e que principalmente vai por supostos, aqueles supostos nos cales a muller pode abortar, en caso de violación ou en caso de problema psicolóxico da muller. Esta primeira lei evolucionou no ano 2010 e escoitase ben, sí. Aparece no ano, como decíamos, no 4 de marzo de 2010, vale, a lei de 3 de marzo, na cal xa non solamente se fala solo de aborto, sino que fala de saúde sexual e reproductiva, a partir da interrupción voluntaria do embarazo. En vez de supostos, aquí o que se utiliza é plazos, datas nas que da xestación, vale, dese embarazo. E actualmente, pois, volveuse a falar desta lei porque neste mes de marzo fíxose unha actualización dela. Vedes aquí, vale, a Lei Orgánica 1/2003 de 28 de febreiro e que vamos a ver entonces que diferencia hai entre a de, lóxicamente xa vemos que a do 85 a do 2010 había xa moitos cambios, vamos a ver ora cales son os cambios que hai nesta do 2023. Principalmente temos tres cousas. O primeiro é que as mulleres maiores de 16 anos poden interrumpir voluntariamente o seu embarazo. Xa non van a necesitar o consentimento dos seus representantes legais. Por outro lado, elimínase un período de reflexión que era obligatorio de 3 días, así como a información tamén obligatoria que pasa a ser opcional e que se lle entregaba ás mulleres mentras pues pasaba ese período de reflexión. Así mesmo, sen embargo, si hai obriga de dar información vinculada á IVE por parte do persoal sanitario, pois sobre os distintos métodos de IVE, o método instrumental ou farmacolóxico, os centros públicos e os acreditados aos que poderán dirixirse ou facilitarlle os trámites, explicarlle ben os trámites para acceder a esta prestación. De forma que actualmente, tal e como queda a regulación da lei, pois sería que podes interrumpir o embarazo a petición da muller dentro das primeiras 14 semanas de xestación. Por outra banda, tamén se pode interrumpir por causas médicas. Neste caso, temos que diferenciar que sería un embarazo de menos de 22 semanas ou que se é de máis de 22 semanas. Se é menos de 22 semanas, pódese interrumpir por unha causa médica grave da nai e para elo ten que ir acompañado do dictamen de un médico ou que haxa risco de graves anomalías no feto. En este caso, ten que ir con 2 informes médicos. Polo contrario, se este embarazo, esta xestación, xa é de máis de 22 semanas, pódese tamén interrumpir no caso de que haxa anomalías fetais incompatibles coa vida acompañada. A ver, por favor, alguien tiene el micro abierto. A ver qué hago. Fernando, por favor, cierra el micro que os escuchamos. Gracias. Nada. Como decía, que podes interrumpir por causas médicas máis aló da 22 semanas, en caso de anomalías fetais incompatibles coa vida, que necesita, lóxicamente, un ditame médico, ou no caso dunha enfermedade extremadamente grave e incurable. E este caso necesita a avaliación dun comité clínico, o comité clínico da interrupción voluntaria do embarazo. Isto
Ademais, na lei fai fincapé nalgúns obxectivos tamén que podemos ver aquí, destacamos algúns, lóxicamente o documento é moito máis amplio, pero queremos destacar aquelas cousas que no que se fai fincapé. Vale? Pois blindar o acceso ao aborto na rede sanitaria pública, que haxa un protocolo común de actuacións, por suposto, que sexa compatible a obxección de conciencia, que é un dereito dos profesionais, pero que sea compatible co dereito ás mulleres para a realización da interrupción do embarazo. E tamén fai moito fincapé na formación de profesionais en materia de IVE e saúde sexual e reproductiva. Pero non solamente de contidos nas carreiras de saúde, que lóxicamente xa todos o pensamos, tamén fai especial fincapé nas carreiras de ciencias xurídicas ou de educación e sociais. Bueno, hasta aquí máis ou menos un repasiño de o que foron as leis e o que é actualmente. Vamos a ver agora o obxecto desta charla, desta sesión técnica, vale? Que é como estamos actualmente en Galicia. Ben? Si vamos lóxicamente, aos primeiros cambios dos que hemos falado, o de que non fai falta os 3 días ou dos 16 anos, lóxicamente eso hai que cumplilo sí ou sí. Vamos entonces a ver como estamos con respecto a aqueles obxectivos que planteaba tamén de novo a lei, vale? Que blindar o acceso ao aborto na rede sanitaria pública. Bueno, perdón. Neste sentido, comentar que xa no ano 2010 Galicia designa os membros do primeiro comité clínico, de acordo? Aquele que falábamos que era necesario naqueles casos de máis de 22 semanas de fetos con enfermedade extremadamente grave e incurable. Este comité foise renovando ao longo de todos estes anos e actualmente para facilitar esta función non só temos un comité, sino que temos 2 comités en activo. Podedes ver aquí no DOGA a publicación no que estamos membros do comité. A última publicación é de 1 de outubro de 2021, que a finales deste ano pois teremos tamén xa que renovar. Ademais de isto, en diversos anos, no ano 2019 e o ano 2020, priorizouse a realización das IVEs na sanidade pública nos ADX, nos acordos de xestión. De forma que o que encontramos actualmente é o seguinte: aqueles IVEs de menos de 14 semanas realízanse na rede pública galega, concretamente nos centros de orientación familiar e nos centros hospitalarios públicos, según sexa de tipo farmacolóxico ou de tipo instrumental. Pero, ademais, temos clínicas autorizadas. Clínicas autorizadas para aqueles casos en que a muller así desexe, prefira ir a unha clínica autorizada, ou aqueles casos en que áreas sanitarias, pois por organización, tamén precisen enviar algunhas das mulleres ás clínicas autorizadas. Lóxicamente, neste caso, a factura é asumida pola Xunta de Galicia. De 14 a 22 semanas son realizadas todas en hospitais públicos galegos e de máis de 22 semanas temos neste momento 2 centros acreditados, que son o Hospital Público Álvaro Cunqueiro e o Complexo Hospitalario Universitario de Ourense. Seguramente en breve tendremos outro hospital máis acreditado para realizar este tipo de interrupcións. Bien, pois falábamos de que se está priorizando facerlo na sanidade pública. Vemos aquí os datos, de acordo? Vemos aquí que en todas as áreas sanitarias, vale, fanse IVEs en centros públicos, algúns clínicas autorizadas, de acordo? Temos a disposición das mulleres e aquí se vemos o total, vemos que de media o 64,32% fanse nos centros públicos, de acordo? Incluso vemos no ano 2022 que se chegou a máis do 68%, de acordo? E que nas clínicas autorizadas a medida do 35,68%. Decir que que se fan na clínica autorizada, como decíamos hai un momento, son principalmente aqueles que son menos de 9 semanas, de 14 semanas. A partir de 14 semanas xa se fan en centros públicos. Se nos fixamos agora nas cifras, vemos que realmente non ha variado moito, vale? Pois de 3.300 no ano 2020 a 3.522 e 3.600
no 21. Vemos que máis ou menos a cifra está bastante estabilizada. Neste sentido, os datos, comentar que tiñamos un problema de infrarregistro debido principalmente a que o rexistro tiña que facerse de forma manual. Unha folla autocopiativa que podedes ver aquí, en pequeniño, pero podedes vela, e que realmente este puxose en marcha coa lei do 1975. Debido a este infrarrexistro, en colaboración con Saúde Pública, o que se fixo foi digitalizar este rexistro de forma que a través de Janus entras en vixía e podese facer este rexistro dunha forma moito máis doada, moito máis sinxela. Aquí podedes ver o número de declarantes, como nos vai aumentando nos distintos sitios, nos distintos centros en que fan as IVES, pero xa temos un número bastante importante, o cual esperamos que a medida que pase o tempo estes rexistros estén moito mellor. Isto iniciouse en xaneiro do 2022, o ano pasado. Ben, en canto ao segundo dos obxectivos, que era o protocolo común de actuacións, vemos como en todas as áreas sanitarias teñen un protocolo de actuación. Protocolo que en las líneas básicas son realmente iguales, son comuns, e teñen algunhas variantes, pero, por organización da propia área sanitaria. Dentro destes protocolos, sí teñen todos en común uns circuitos asistenciales que foron feitos desde servicios centrales en colaboración coas áreas sanitarias e onde se di como se ten que levar a cabo esa asistencia en todas as áreas para que sexa da mellor maneira posible. E, aparte, tamén temos aquí as actividades que ten que facer todos os profesionais que están implicados na asistencia a estas mulleres, a estas xestantes. O mesmo tamén para os circuitos asistenciales de máis de 22 semanas e, por suposto, tamén hai circuito asistencial para as de menos de 14. Neste momento estamos rematando a instrucción interna da organización das IVES en relación coa nova lei, de acordo? Para actuar todos da mesma maneira, como non pode ser de outro xeito, vale? E, ademais, estamos facendo un proceso asistencial de interrupción voluntaria de embarazo común para todas as áreas sanitarias, xa cos variantes que hai na nova lei. Pero non solamente intentamos elaborar unhas guías comuns a nivel da nosa comunidade, a nivel de Galicia, sino que queremos destacar que hemos colaborado na elaboración da guía común del Sistema Nacional de Salud sobre IVE, método farmacológico, que se realizou no ano 2022. Xa está publicada, tedes acceso a ela sin problema ninguno, podedes encontrar, lóxicamente. Pero tamén nos pediron participar como relatores na xornada de aborto seguro e interrupción voluntaria do embarazo tamén do Sistema Nacional de Salud no ano 2022. O terceiro punto que veíamos de cambios da lei era a compatibilidade entre a obxección de conciencia e o dereito das mulleres a a verdade é que a obxección de conciencia na nosa sanidade pública non supuxo ningún problema para garantir o cumprimento da lei. Estamos totalmente de acordo coa obxección de conciencia aos profesionais, que é un dereito, pero que non pode ser incompatible co dereito ás mulleres. Pero a verdade é que en Galicia non nos supuxo ningún problema e as cifras están aí, as acabades de ver, que realmente están se facendo sin problema. O último punto que veíamos era a formación de profesionais en materia de IVE. Falábamos de que si se promovía que fosen todas as carreiras, de acordo? Pero o que nos ocupa a nós, que son os nosos profesionais da sanidade, comentar que desde o ano 2019 estamos realizando un curso titulado Legislación e Procedimento na Interrupción Voluntaria do Embarazo, 2 edicións cada ano, e que vai dirixida a todos os profesionais, poden ter acceso todos os profesionais implicados na interrupción voluntaria do embarazo. E que os tutores son unha das xinecólogas que está no Comité Clínico da IVE e un compañeiro de servicios centrais que está en un servicio xurídico de aquí, decíamos, servicios centrais.
Hai 2 edicións ao ano e pois ou está a punto ou acaba de iniciar precisamente a primeira edición deste ano. A verdade é que sempre temos moitos alumnos e a pesar de que xa levamos uns cantos anos poñendo en marcha a colaboración de ACIS, como sabedes, aí na aula virtual de ACIS, pois seguimos tendo todavía bastantes peticións para levar a cabo. Ben, xa a modo de conclusión, pois gustaríame dicir que realmente o acceso á interrupción voluntaria do embarazo está garantida en todas as áreas sanitarias dentro da atención sanitaria pública en galega e conforme a actual lei vixente. E xa sen máis, pois moitas gracias a todos por estar escoitándonos o día de hoxe.